Botella al Mar é un programa herdeiro da Actitude de Luis Seoane, que homenaxea a súa teima por comunicar o feito cultural galego. Luis Seoane tiña espírito de cronista e, como a él, en Botella al Mar queremos axudar a enriquecer o mundo coa nosa diferenza, dando a palabra ao mellor da nosa creatividade e indagando nas raíces locais con vocación universal. Se nos anos 70 Luis Seoane colaborou en La Voz de Galicia escollendo figuras que destacan pola relevancia da súa actividade ou da súa obra, hoxe recollemos ese legado para figurar outros perfis en V Televisión. Juan Creus e Covadonga Carrasco son as cabezas visibles do estudo Creus e Carrasco. Formados na Escola Técnica Superior de Arquitectura da Coruña, o seu traballo recibiu nos últimos anos múltiples reconhecementos, como o Emerging Architecture Award, concedido por Architectural Review e o RIVA, o Premio Enor Galicia de Arquitectura, o Premio COAC de Arquitectura en diferentes edicións e o Premio WAN 21x21 pola súa trayectoria profesional. Entre as súas obras destacan a súa intervención no Porto de Malpica, a construción da lonxa do Porto de Fisterra e a propia Fundación Luis Seoane, o seu primeiro traballo público. Bueno, atopámonos na Fundación Luis Seoane, dende onde se grava o programa Botella al Mar, un edificio singular, obra dos arquitectos Covadonga Carrasco e Juan Creus, que hoxe temos aquí. Benvidos a Botella al Mar. Moitas gracias. Bueno, este edificio é froito da remodelación do antigo cuartel de Macanaz, ainda que configura un novo espazo urbano, ¿no? No momento que se fai. Como foi o proceso de creación? Bueno, pues foi un proceso longo que comezou nun concurso, un concurso convocado pola Fundación, e que, bueno, nos gañamos porque creemos que porque tamén fixemos unha aposta precisamente para integrar un edificio cuartelario como era este, ¿no? Na cidade, non? Abrindo onde podíamos un recunchos de luz, de percorridos, non? Relacionando ese claustro no que estamos precisamente, no patio interior, non? Que era o patio de armas, relacionando ca cidade bella. Non? E bueno, penso que eso foi o que máis se valorou polo xurado, non? Esa forma de trasladar, non? O que a cidade cara a este espacio, que era un espacio casi residual, non? Que estaba carón da muralla, pero digamos que non pertencía á cidade bella. Non? E, bueno, eso, tamén a forma e o xeito de intervir nel, onde mantemos todos os, creo que eran as cruxías dos muros, do cuartel, pero ao mesmo tempo lle metemos unha especie de prótese encima que conserva a calidade dos espacios que tiña, que eran espacios como moi regulares, moi claros, non? Esa claridade a mantemos cunha arquitectura tamén nova. Non? Como se fosen unha serie de filtros, non? O vestíbulo é un filtro de cara ao patio, o patio é un filtro de cara ao mar, non? Ou a muralla. Non? Xusto, de feito, sempre xogamos, que se nota moito, con separarnos do suelo, non? Do chan, separarnos un pouquiño, para que sempre podas percorrer, non? Introducir o exterior no interior, e filtros tamén para ir pasando, non? Eses espacios do exterior, o patio, e cara ao mar, que o metemos aí ao lado. Aunque tamén el suelo se pode ver de la manera de la continuidad, non? La continuidad del suelo de la ciudad vieja, de la piedra, de las plazas, y por eso esa piedra entra desde las calles hasta lo que son los pavimentos de la planta baja y hasta este patio, ¿no? Entonces es como un continuo e incluso visualmente el hall, el vidrio llega hasta el suelo y nos invita a todos los que pasemos por la ciudad, ¿no? Nos invita a entrar como en un continuo. El patio es un centro, pero a la vez es como una plaza. Y es esas bocas que se abren a este patio, desde lo que sería la entrada principal de la fundación, lo que sería esta entrada, que era la entrada original del edificio, y que se mantiene como entrada a este patio, que podríamos pensar que es una plaza, o nosotros así quisimos verlo, una plaza que por dimensiones se asemeja a otras plazas pequeñas de la ciudad vieja, y que puede atravesarse y salir a la zona de la muralla. Entonces estos recorridos que atraviesan, como en cualquier parte y plaza de la ciudad, también es un aspecto importante de la forma de... Efectivamente funciona no día a día como praza, ¿no? E de feito se fan moitos actos aquí que teñen máis un carácter, non é que
todo ten un carácter público, pero aquí digamos que moito máis, ¿no? Outra das características que penso que son singulares, non só deste edificio, senón da vosa arquitectura, é o modo de tratar as escadas, ¿no? Aquí hai unha realmente que, bueno, xoga casi tamén con esa idea dos hórreos, ¿no? da división entre a parte de arriba e a parte de abaixo, pero se tiberades que definir o vosso estilo, penso que esta é a primeira obra institucional forte, ¿no? que vos encargaron, dende esta obra, como digo, singular ata hoxe, que fío conductor ou que aspectos destacaría desde a vosa arquitectura? Bueno, o tema da escala é precisamente un dos que máis nos preocupa e traballamos, non? De feito, neste edificio hai esa reflexión que decíamos antes da cidade, pero tamén hai a reflexión dos pequenos obxetos, non? Desas pequenas entradas de luz, desas fendas, non? Eu penso que esa é unha das características. Outra é tamén, inda que teñamos que decirlo contradecindo cuestiones de estilo, é non entrar a facer un edificio, unha obra, cunha idea predeterminada. Eu penso que tamén gañamos o concurso deste edificio porque pensamos e reflexionamos sobre a obra de Seoane, sobre os escritos de Seoane, sobre como ele entendía a arte, e estamos moi de acordo con eso, é dicir, como ele daba libertad, ¿no? Entraba dunha maneira, concebía as cousas dunha maneira aberta, ¿no? E nos fixemos esa reflexión, digamos, intelectual, tamén para facer este edificio. E é verdad que a partir de aí tamén fomos sempre con esa mesma intención, ¿no? De deixarnos levar, ¿no? Deixarnos levar, pero atender. Eu penso que a arquitectura é unha cuestión de atender as grandes cousas, pero tamén a pequenas cousas que hai ao redor. E iso é a cuestión de escala, realmente. Moitos arquitectos falan de que, nun principio, hai moita preocupación polo estilo e pola elegancia, e pouco a pouco, co paso do tempo, a preocupación pasa a ser moito máis a naturalidade, ¿no? É dicir, en certo modo, abogades por esa premisa, ¿no? Sí, nos desde casi desde o principio, ¿no? Sempre intentando que o propio corpo de quen habita, claro, para ti unha arquitectura ten que ser habitada, non? Entón ti tens que saber habitar e tens que saber o que queres construir, sabes construir cando sabes o que queres habitar, non? E esa relación entre habitar e o construir penso que é a que nos dá esa cualidade, non? Máis de perceptiva, de detalles, non? E de cuestión de escala. Sí, tamén el trabajo con la materia, non? Que tamén é algo que sempre nos interesa en todas as obras que facemos. El como desde unha tradición de un trabajo con un material, pues nosotros intentamos como entenderlo e entender esa progresión e aplicar un pouco esa secuencia hasta nuestras obras, ¿no? Entón, quizás eso se ve como de unha maneira clara e natural. Alguna vez confesasteis que vos intriga arquitecturas en arquitectos, ¿no? Falasteis da Casa Kiwi ou da Casa de Man. Tamén a importancia da xente, a idea de ollar, ¿no? Sempre xuicio, ¿no? de arquitecto. Tal vez, precisamente, sobre todo máis no teu caso, que eres profesor, ademais de... O permanente contacto coa escola a veces obriga a tomar distancia e falar máis con xente que non ten na cabeza xa a idea de facer arquitectura, non? Sí, sí, a aproximación á arquitectura sin arquitecto, sin autor, a mí me parece fundamental, porque é unha maneira de aproximarse precisamente á xente que habita os lugares, non? E que os vai a habitar e a coñecer, non? E a reflexionar sobre eles. Entón, a mí me gusta moito esa maneira directa en que a xente que non é arquitecta se aproxima a arquitectura, ¿no? Se presume de unha maneira sen prexuicio. E aí aprendemos moito, é dicir, hai moitos valores da arquitectura, ou algúns dos valores da arquitectura que a mí me interesan, son precisamente eses valores de resolución directa dos problemas, ¿no? Sempre se habla de arquitectura, fala de arquitectura que resolve as necesidades, ¿no? Pois unha necesidades moitas veces se resolven dunha maneira moi indirecta, directa e intuitiva, ¿no? E iso é o que fai moita arquitectura sin arquitecto. Claro, eu como profesor tens unha tradición de estudio dos estilos, da historia da arquitectura, ¿no? E deso aprendes moitísimo dos maestros, os grandes maestros, ¿no? Evidentemente, hai que mirarlos e velos, pero tamén hai que aprender destas outras cousas. Son necesarias para vivir e para habitar, ¿no? E entón, eu penso que eso, e para construir, ¿no? É dicir, esas tres formas de velo me parecen importantes, ¿no? Pensando que nesta cidade, en Coruña, non só unha importante escola de arquitectura, senón a única
Escola de Arquitectura en moitos kilómetros a redonda. Sen embargo, paradóxicamente, a pesar de que hai moitos arquitectos, grandes profesionais do mundo da arquitectura residindo aquí, en Galicia en xeral, penso que a cidade de Coruña non ten moitos exemplos de arquitectura contemporánea, ¿no? de boa arquitectura contemporánea. Naturalmente, hainos, ¿no? Pero a que credes que se debe, como se pode cambiar iso? Tamén, quizáis, por un excesivo intervencionismo político na hora de proxectar arquitectura, ou como vedes esa idea, ou estades en desacordo co que digo? Vaya. Pues no sé, sí, desde el punto de vista, desde los políticos, debería tratarse el tema de otra manera. Hay otras ciudades en que sí los políticos toman una posición más clara con respecto a esto, que además es que es la imagen que queremos dar de la ciudad, y es algo que debería estar dentro de las principales actuaciones, desde los que pueden y que tienen los medios para que esto pueda ser una realidad, ¿no? Y entonces en Coruña esto no ha pasado. Eso es. Hombre, hay una secuencia, ¿no?, de temporal, que sí, es verdad, hubo épocas de esta ciudad en las que se construyó de un xeito contemporáneo, ¿no?, con total digamos, relación e vinculación ás correntes actuais do momento, o sea, do momento, ¿no? E, bueno, polo que seña, é un reflexo tamén do que está pasando ca cultura, ¿no?, da propia cidade e da cidadanía. É dicir, cando a cidadanía e a cultura, ¿no?, ou os dirigentes non demandan este tipo de intervencións, ou non se preocupan, ou dan por sabido que a arquitectura está nuns parámetros non estables, ¿no?, e non admite que ao revés, é a arquitectura que vai reflectindo os cambios, ¿no?, da sociedade, e, polo tanto, eso debe facerse con nova arquitectura, pois claro, eso, encontramos lagunas, e esa situación actual penso que ten un pouco que ver con eso. Nese sentido, a crise económica, a manida crise económica, está claro que perxudica non só a arquitectura, senón calquer medio de vida nese sentido, pero creedes que tamén pode beneficiar en algo? Na parte, crear un pouco máis de reflexión sobre que construir e como facelo? Hombre, todo tiene unos límites. Yo creo que eso que acabas de decir sí que se estaba manejando como el beneficio que se le veía a la crisis, pero en este momento yo ya no creo que esto sea así. Estamos en un momento en que hay que dar impulso a todo esto, y que hemos tocado fondo, no se puede seguir así, y bueno, espero que esto cambie, ¿no? Bueno, falando xa de traballos concretos vosos, ¿no?, eu quería, bueno, que fagades ou que podamos escoitar breves pinceladas de algúns dos vosos traballos, penso que máis recoñecidos e máis interesantes, ¿no? Por exemplo, unha das vosas obras importantes é a remodelación do Porto de Malpica, ¿no? Es decir, penso que é algo tamén moi arraigado nas nosas costumes e moi, nese sentido, moi galego, ¿no? Sí, é unha obra que nos gustou moito facela, entre outras cousas, porque traballamos con xente que non era directamente arquitecto, pero que iba a construir a obra. É dicir, houve un proceso de reflexión e de traballo con enxeñeros de camiños, cos pescadores, non? É dicir, con unha serie de persoas que iban a disfrutar, iban a propoñer, non? Iban a modificar incluso ese proxecto, e tuvemos esa relación penso que de amizade, pero tamén de compromiso, ¿no?, por facer unha obra ali interesante. E Malpica ten un pouco deso, é unha obra moi directa nese sentido, ¿no?, de poñer de acordo rapidamente, porque había bastante prisa por a demanda que había de espacio, ¿no?, e de ordear aquel contorno do Porto. E penso que eso foi para nós moi interesante. E a obra, ao final, as obras reflicten eso, é dicir, de repente as obras que confluen os intereses de máis xente son as que, digamos, despois teñen máis calado, ¿no? E Malpica fai eso, aparte de, bueno, de descubrir eso xa entre nós, descubrimos espazos novos, ¿no?, dun Porto que é moi interesante, pero que tiña outras posibilidades, ¿no?, un espazo novo que de repente aparece a mitad de ladera entre o que é o Porto e a vila, ¿no?, apoiándonos nun muro existente, pues vamos aí como unha culebra, ¿no?, pero que ao final é un espacio que realmente é independente casi, ¿no? É como se forma parte do Porto e forma parte da cidade á vez.
E eu penso, iso é un dos valores máis importantes que ten. E despois, claro, dialoga coa cidade e ten uns elementos claramente como de cidade e ten outros elementos de mar, non? Ao final, é dicir, pousase na cidade e se pousa na natureza. Outros elementos de mar tamén están na nova lonxa do Porto de Fisterra, non? La lonxa é como un... Bueno, como un elemento más que se posa encima del puerto, ¿no? Un puerto duro, pétreo, en el que ves las embarcaciones subidas para arreglar o cuando las suben, cuando hay mal tiempo. Entonces, lo importante es el puerto, la masa, la dureza del espigón. Y la lonja se posa como una embarcación más encima. Entonces, es una pieza muy ligera, como una lata, un elemento metálico que está hecho de un material que además cambia el color y refleja el azul del mar o el azul del cielo, que se vuelve gris, ¿no? Aquí rápidamente. Y entonces ese azul intenso del panel se puede volver gris metálico. Es una lonja que tiene una forma extraña y que muchas veces nos preguntan el porqué de esa forma, y tampoco es premeditado. Es una cuestión de límites. Entonces teníamos un espacio, había una serie de circulaciones y el resultado es esa forma a la que se le da pendiente para que evacúe el agua y que tiene un gran voladizo para que cuando llega gente que viene a ver la subasta, ¿no? Porque es como algo muy interesante para quien no está acostumbrado, y el oír cantar, ¿no? La subasta, pues cuando llega esa gente, ese gran voladizo acoge a esa gente y le invita a entrar. Por otra parte, es la primera lonja llamada turística de Galicia, porque bueno, esta actividad, ¿no? de la subasta, pues hace que confluya pues gente que no tiene que ver con el tema, los turistas que les interesa verla, con la gente que está realizando una actividad que es la de la compra del pescado, la de la venta. Entonces es complicado. Nos dijeron que a ver cómo se podía un poco resolver este problema, y entonces llegamos a esta solución, que es también en un nivel como intermedio, desde arriba la gente puede observar, puede oír y puede oler, ¿no? Lo que ahí se está subastando. Uh-huh. Una obra que coa que teño moita curiosidade por ver, ¿no? Porque finalice poder disfrutala, é a remodelación da antigua cárcere de Lugo, ¿no? Do século XIX, para unha remodelación para ser centro sociocultural, ¿no? Como vai ese proxecto e cando podemos disfrutala os que temos moitas ganas? Pois, a ver, estamos todos desexando poderla disfrutar, porque levamos aí metidos 7 anos, non damos acabado, porque, claro, bueno, Lugo, aparte que é unha cidade onde aparece de todo, ¿no? Es decir, picas un suelo e se aparece un resto arqueolóxico, unha estrutura anterior que hai que picar. Entonces, bueno, digamos que un proxecto de rehabilitación moi complexo, ¿no? Non é como este edificio onde prácticamente debaixo podes atopar unha cousa, pero só é esa cousa. Ali hai miles de estruturas, ¿no? Metidas debaixo. E entón, bueno, pues levamos aí moito tempo. É un edificio fantástico, como ti decías, de Nemesio Cobreros, un arquitecto tamén moi interesante, ¿no? É un edificio para cal, unha vez feito, se abre unha porta na muralla, ¿no? É dicir, que está moi, ainda que está fora de extramuros, ¿no? Está moi pertiño da muralla. Bueno, precisamente nos a remodelación o que facemos é valorar tamén a muralla. Facemos unha pequena cafetería arriba, unha terraza, unha parte do edificio así interesante que está mirando para esa muralla, ¿no? E, bueno, é unha remodelación complexa tamén, porque o edificio tan bonito, que nunca hai unha parte que prácticamente o único que facemos é limpialo, repasar cousas, non? E hai outra que é a principal, a entrada, digamos, a entrada principal, que era o edificio, a parte do edificio que estaba máis reformado, con máis cambios, non? Aí facemos xa unha intervención máis potente, digamos, cun auditorio e esa cafetería que decía antes, non? É dicir, que hai como dúas fases, unha fase de tratado de cuidado e outra un pouquinho máis de intervención con arquitectura contemporánea. Está quedando ben, está ben construído, pero está aí, que non damos acabado. Bueno, supoño que é máis rápido cando se trata dunha vivenda, ¿no? Realmente tedes exemplos
magníficos, penso na Casa Chao, que foi premiada na Bienal Española de Arquitectura. Que aporta para o arquitecto poder traballar dunha maneira máis directa cun cliente determinado? Evidentemente tamén nese sentido hai unha serie de dificultades, pero que aporta respecto a arquitectura que falábamos, non? Máis de carácter público. Vamos a ver, para min a arquitectura en realidad, eu non creo que da miña trayectoria, digamos, a parte da construcción de vivendas é a máis, digamos que a máis realmente me aproxima a arquitectura no sentido, non, do que é, non? É dicir, é unha función, non, que construe espazos para que a xente os habite, non? O que é institucional, evidentemente, son tamén espazos para habitar, pero non son os espazos de un, non? De unha persoa que está toda a vida metida aí dentro, que a sufre, que a roza, non? Por tanto, a vivenda para mí me parece un exercicio de arquitectura fantástico. E sempre que podemos, e se la podamos seguir facendo, imos construindo a marxe de algúns outros proxectos o tema das vivendas, non? No caso da Casa Chao, ademais, pues conflúe, pues, bueno, en todas elas, non? Xente fantástica, ilusionada pola arquitectura, que che apoia, que te deixa facer, nun contexto, ademais, interesantísimo, como a Costa da Morte, o casco histórico de Corcubión, unha peza que desaparece do tecido histórico, non? Unha casa que había ali desapareceu fai tempo e hai que rematar de novo, non? Construir con madeira, acercarse aos oficios, a arquitectura mariñeira, pero sempre tamén revisándoa. A verdad que para nós, o tema da vivenda nos permite aproximarnos quizáis de outra maneira aos lugares, non? Porque na vivenda está as esencias dos lugares, non? Da paisaxe, non? Do tecido construído máis popular. Me parece moi interesante a arquitectura de vivendas. Bueno, o arquitecto debe evitar o risco físico, non? É algo evidente cando se construí arquitectura, pero até que punto debe incorporar risco ou comprometerse co risco, chamémoslle, intelectual? Cire, cando e como se pon a prova un arquitecto? Se debe ponerse a prova? Digamos que el arquitecto debe llegar hasta el final con su idea de lo que debe, de lo que debe construir, ¿no? De lo que le ofrece el proyecto, el lugar, y tener en cuenta, eso sí, una serie de parámetros bueno, pues que debe resolver, ¿no? para solucionar el proyecto planteado, pero debe mantener un poco su idea hasta el final. Intentar escuchar, evidentemente, pero mantenerse firme con respecto a lo que él piensa que debe hacer en ese lugar. Sí, non hai arquitectura sen risco. Eu penso, bueno, prácticamente calquera outra actividade non debería existir sin certo risco, porque os riscos son os que permiten mudar, ¿no? Son os que permiten cambiar, os que permiten ofrecer a alguén que che pide que fagas algo, pero que exactamente non sabe moi ben como resolverlo e ti vas a aportar algo máis, non? Entón, ese risco tens que correrlo. E evidentemente é un risco que nos trae, pois, pola calle da amargura a veces e outras veces nos dá enormes satisfaccións. Pero a opinión está clara que sempre vai a ser de entrada, moitas veces contraria, porque calquera arquitectura modifica un lugar e os que o habitan o entorno van a estar extrañados por eso, non? Pero ti tens que defender, porque ao final esa defensa dun valor que no que crees, por lo menos no noso caso, na maioría das veces é productiva, é dicir, a xente ao final recoñece que mellorou o lugar. Esa é unha pregunta que hai que facerse sempre a calquera arquitecto, pero que fixeches, mellorou o lugar, está mellor ou non está mellor, non? E aos alumnos igual, é dicir, esta proposta que faz mellora o que está feito ou o que había antes, se está mellor, pois adiante, non? E senón non o fagas, claro. Hay fases de la obra en que siempre te está, o sea, que es fácil que te cuestionen, ¿no? Hay determinados momentos en que particularmente suele pasar. Por eso tienes que tener tesón y saber que eso está bien, ¿no? Y que esa es tu idea y debes seguir. Date cuenta que muchas veces cuando se fala esto de este exterior de feísmo, ¿no? Muchas veces no es tanto cuestión de gusto, sino que o que estaba antes estaba mejor. Ese es el problema, ¿no? De muchas de las piezas nuevas, ¿no? De arquitectura. Interésanos a memoria como acontecemento que resume un sistema constructivo,
unha forma ou un cambio inesperado. Non borrar pegadas e non renunciar a descubrilas é un valor que referencia en el tempo a obra e permite que o novo naza con máis forza. Eso é unha premisa, unha das frases que hai na vosa web, penso que resume moi ben a vosa arquitectura, pero sobre todo unha arquitectura que é para vivila, como esta, eu convivo día a día nunha das vosas arquitecturas e realmente, pois, penso que o que queríamos facer dende Botella al Mar é convidar a xente a viaxar, a ver arquitectura, nestes momentos que cada vez hai menos revistas tamén de arquitectura, pero que temos excelentes blogs como Veredes, como Tectónica, como Ergosfera, é dicir, que podamos informarnos, que podamos ollar para a arquitectura como estes os espectadores puideron ver mentre falábamos algunhas das vosas obras, e nada, agradecer a vosa presenza e a seguir traballando, incorporando ese risco tan necesario. Pois moitas gracias. Ese extracto do texto, a verdad que de un texto noso, reflite moi ben, David, eu penso que deches no clavo, non? E as pegadas son pegadas sempre para collelas, non? E darlle unha volta con esas mesmas pegadas, facer unha nova arquitectura. Unha nova arquitectura sempre é un risco, pero é a nova arquitectura. Unha evolución.